Boa, rapazada, hoxe estou aquí para presentar algo importante para vos, que presentamos no pleno do Concello. Unha moción sobre o lecer nocturno en Ponteareas. Para nós, o lecer nocturno é esencial para o desenvolvemento social e emocional da mocidade. Consideramos necesario invertir en novas opcións de lecer alternativo e saudable, que rompan coa actividade continuista que atopamos agora. Porén, propuxemos, en primeiro lugar, a creación dunha comisión para avaliar a situación actual. Segundo, pôr en marcha mecanismos de participación cidadá e, polo tanto, que sexa a mocidade que decida sobre a oferta cultural. E, por último, solicitamos dotar de infraestructuras suficientes para desenvolver estas actividades. Esta moción aprobouse por unanimidade, un feito moi positivo, mas é importante recordar que, recentemente, o actual goberno vende modificar o proxecto de Aceros del TEA, onde, por fin, íase destinar un espazo de lecer cara á mocidade. Veremos como se soluciona todo isto. Desta forma, reiteramos a necesidade que ten a mocidade de ter espazos para desenvolver un ocio alternativo, saudable e participativo, para todos e para todas. E vos, que pensades ao respecto? Grazas por escutar e vémonos na próxima.